O Auditorio de Ribeira acollerá a novena gala do certame de curtas Alberto Romero. A calidade das pezas increméntase nesta edición na que hai en xogo 1.800 euros. Conta atrás para coñecer os gañadores do noveno certame de curtas Alberto Romero. Xa hai data para a gala onde se desvelará o nome dos agraciados o 26 de abril ás 7 da tarde. E tamén está fixado o escenario o novo Auditorio de Ribeira. E Fanny Pérez e Vanessa Ordóñez van a presentar esta gala. Este certame de curtas pois é un certame que está estendido aos institutos, pero tamén agora temos unha forma libre de participar e tamén a centros de diversidade. É unha gala que un certame que ten a intención pois de achegar o mundo audiovisual á mocidade e facilitarlles, non, pois para que expresen diferentes temáticas a través do vídeo. Esta gala é o cumio a todo un ano de actividades impulsadas pola Asociación Cultural Alberto Romero. Temos cursos, temos períodos de inscripción para as curtas. Ahora mesmo o xurado acaba de facer o seu traballo tamén, e isto é pois unha festa como os Óscars, ou como é unha gala de presentación de premios, como se foran os Goya, os Óscars, ou para darlle o seu minuto de gloria pois a xente que participou nesto, non? E estamos moi contentos de volver a Ribeira, que foi onde naceu, aquí foi onde naceu todo. En esta ocasión contarase cun espazo máis amplo de butacas. Como soe ser habitual, hai 5 categorías: educación primaria, educación secundaria, diversidade, Barbanza Arousa e a libre. E presentáronse traballos de calidade. Foron 45. Non é o máximo número de curtas que tuvésemos, pero tampouco está nada mal, e si é certo que en algunhas categorías nos quedamos un pouquiño cortos, sustos, como se di, pero quedome ca calidade, vale? E para responder un pouco máis ou ilustrar a túa pregunta, hai algunha profesora de teatro que está cos rapaces que participan nestas curtas sempre, e todos os anos me repite o mismo. Aínda que non solamente participamos con unha curta, esa curta ten 20, 30 rapaces, 40, 60, se contamos Barbanza Arousa. Hai moitas familias implicadas e moitos rapaces aos que esta actividade chega. Algo ao que deu gran valor. As temáticas son libres, aínda que segundo se recollen as bases, terás en conta que se empregue o galego e se valora a crítica social que se reflicta. Só na categoría Barbanza Arousa hai un tema pechado, o mar, e como ven sendo habitual, haberá premios en efectivo. Temos 1.800 euros en premios e se reparten nas categorías a 300 euros menos na libre. Na libre para atraer xente para que veña a conocer a nosa zona do Barbanza, pensábamos que necesitábamos un poquinho máis porque a xente sea máis profesional. Entonces ese premio de até 600 euros. A parte dá o minuto de gloria e a placa, que certificado que lle damos aos premiados. A gala contará con moitas sorpresas e non faltará música nin artistas locais. A cerimonia será emitida en directo por Canal Barbanza e tamén se poderá seguir a través da web da Asociación Alberto Romero.